De Hipona debo a definición de mentira máis aceptada e da que se foron tirando todas as que seguiron. Dixo que mentira é dicir algo distinto do que se está a pensar co ánimo de enganar. E justamente diso trata o libro que imos presentar hoxe, 55 mentiras sobre a lingua galega. Un análise dos prexuizos máis comuns que difunden os inimigos do idioma. Un libro que Prolingua lles quere ofrecer aos galegos e galegas e a todos cantos se solidarizan e nos apoian na defensa da lingua propia de Galicia, co desexo de facer do ánimo de enganar dos negacionistas un ánimo de poñer a luz da verdade a alumar sobre dos prexuizos que atan a tantos e a tantos posibles falantes. A honra da verdade é o que nos dá a forza coa que estamos a loitar polos dereitos dos galegos e galegas, que desexan e esperan 1000 primaveras máis para a lingua galega. Para eles e elas vai este manual de autodefensa lingüística, esta contribución entusiasta ao combate contra a mentira. Agradecemos a vosa presenza neste acto, que é simultáneo con outros 69 que xusto nestes momentos están a comezar en Vigo, na Coruña, en Ferrol, en Santiago de Compostela, Carballo, Santa Uxía de Ribeira, Baio, Zas, Fene, Padrón, Melide, Teo, Carnota, Noia, Ribadeo, Vilalba, Guitiriz, Lugo, Chantada, Monforte, Lalín, A Estrada, Caldas de Reis, Cuntis, Vila García de Arousa, Cambados, Ogrove, Pontevedra, Cotobade, Marín, Cangas, Moaña, Bueu, Nigrán, Gondomar, Baiona, Tui, Ponteareas, Salceda de Caselas, Ourense, Ribadavia, Celanova, Allariz, Verín, Pobra de Tribes, O Barco, Lubián, Ponferrada, Vilafranca do Bierzo e San Martiño de Trebello, en Cáceres. En terras de lingua galega, xunto con actos que se desenvolven outros irmáns galegos e xentes solidarias de moitas nacións en Barcelona, Madrid, Trincherpe, Guipúzcoa, Vitoria-Gasteiz, Copenhague, Londres, Bruxelas, París, Cork, Irlanda, Nablus e Belén, Palestina, Lisboa ou Sarajevo, Bosnia. Faltan aínda por celebrar por cuestións horarias as de Nova York, Madison, en Wisconsin e Buenos Aires. Con toda esta forza, en defensa da nosa lingua, damos comezo ao noso acto aquí en Turuña. Ben, este é o texto que están a ler simultaneamente en todos estes sitios que acabo de dicir. É o texto que vai haber en común con todas as presentacións do libro e agora empeza a presentación particular das tres persoas que estamos aquí. Bueno, a mí toca a parte de contextualizar un pouco o libro, porque